Vale, bueno, pois hoxe estamos na rúa para celebrar dous acontecementos que teñen que ver co fenómeno xacobeo. Por un lado, unha xornada do programa Vexo Veo Xacobeo, que é unha iniciativa da Axencia Turismo de Galicia a través da Sociedade de Xestión do Plan Xacobeo, que se ven desenvolvendo desde o Xacobeo 21-22. É unha iniciativa que está dentro do plan Proxecta Plus que desenvolve a Consellería de Educación, e é un xeito de transmitirlle aos máis pequenos a cultura xacobea e que esta aprenda neles e poidan ter, cando vayan medrando, cada vez unha querencia máis arredor do camiño, a través de unha linguaxe de xogos e con persoeiros que teñen que ver co Camiño de Santiago desde a época medieval. Vaise introducindo os nenos no que é esa cultura arredor do Camiño de Santiago. Nesta edición participaron, na edición do 2025, participaron 30 colexios de toda Galicia e arredor de 1800 rapaces, que son de infantil e de primaria. Neste caso, en Ourense, foron 6 colexios e 2 da comarca de Valdeorras, Otero Pedrallo do Barco, onde xa se celebrou a xornada, e este Manuel Respino da Rúa. Un Manuel Respino que ten o camiño a menos de 100 metros, porque o camiño de inverno, como sabedes, pasa por Vilela, entre San Roque e Vilela, e é un camiño dos máis novos, recentemente dos máis novos, en canto á declaración oficial, xunto co camiño portugués da costa. Tamén é o camiño que máis medra. O ano pasado, con 2.800 peregrinos, medrou un 42% en relación ao ano 2023, e este ano, hasta o día de hoxe, xa o percorreron máis de 1.100 peregrinos, que supón un 13% máis que o ano anterior no mesmo período. Para nós é unha satisfacción ver como unha ruta que recentemente incorporada a rutas do Camiño de Santiago oficiais, medra, e ver tamén como cada vez hai máis implicación por parte da sociedade, neste caso valdeorresa, e tamén dos propios nenos. Agora, iremos asinar un convenio de colaboración entre a Axencia Turismo de Galicia e o Concello da Rúa, que é o propietario do albergue municipal, neste caso do albergue do Camiño de Santiago, que se atopa aquí mesmo nas antigas vivendas dos profesores do Manuel Respino, e tamén é unha iniciativa para poñer en valor este camiño e poder dar cobertura aos peregrinos que o transitan. Pero, se queredes, como vai estar a alcaldesa, falamos máis, como deseado. Vale. Gracias. A ver si... Ahora les van a explicar un pouco unha cosa. O Camiño de Santiago, ¿vale? O Camiño de Santiago sí, ¿no? Vale, ¿qué Camiño de Santiago pasa por aquí? Moi ben, Camiño de Inverno. Bueno, alguna cousiña sabedes. Que se chaman os que fan o Camiño de Santiago? Moi ben, e nos que somos? Seguro? Os tres? Mirad, este de aquí vai muy lo contrario, ¿vale? ¿Quiénes somos peregrinos? ¿Cómo puede ser eso? Sí, solo llevas una mochila. Pois mirade, aquí o Liceo, que son friki, somos peregrinos alpinos.
así estábamos identificados como peregrinos. Hoxe en día levan a cruza, o bordón xa normalmente non, levan cousas máis modernas,